As novas xuntas directivas das 63 confrarías galegas e das 3 federacións provinciais elixidas nas eleccións do pasado mes de outubro mantiveron unha xuntanza en Ribeira para analizar os retos de futuro do sector. Pero houve cofradías onde a participación foi de máis do 90% e a media de participación en todas as cofradías superou o 66%. Bueno, isto, como o presidente da Xunta sabe, non sucede con habitualidade noutros procesos electorales, así é que vos quero dar as gracias e decirvos que o fixestes de maneira exemplar. Non houbo incidencias en ningunha das cofradías e o segundo que quero facer é darvos as gracias tamén por ese compromiso de seguir a loitar por a defensa do sector pesqueiro. A todos os que dades o paso por primeira vez, gracias e moita sorte. Aos que destes un paso atrás, gracias tamén por o compromiso demostrado hasta o de agora e por ser valientes para buscar novas persoas que queiran asumir os retos que se lle presentan por diante ao sector. A todos e a todos o meu infinito agradecemento. O presidente da Federación Galega de Confrarías, que revalidou o cargo, apelou á colaboración entre todos os pósitos para acadar unhas mellores condicións laborais e unha xestión máis eficiente dos recursos pesqueiros. Os directivos das cofradías non podemos esquecer os problemas locais ou particulares de cada un de nós. Pero temos que tratar, entre todos, de chegar a acordos que sirvan para unha optimización na xestión dos recursos e unha mellora das condicións laborais e profesionais do noso sector, así como das nosas cofradías e federacións. Nestes mesmos termos expresaba o presidente da Xunta que considera clave a unión para facer fronte ás decisións de outras administracións, como o Goberno Central ou a Comisión Europea, que non teñen en conta as necesidades da flota galega. Referiuse, entre outros, aos futuros proxectos da eólica mariña, ou a que o peixe quedará excluído da baixada do IVE, malia tratarse dun alimento de primeira necesidade. Estamos reivindicando conxuntamente, eu creo que é un erro que hai que rectificar, estas baixadas do IVE que estamos vendo que se tomaron a finais do ano pasado para aplicarse este ano, benvidas esa, que eran necesarias, pero se deixaron cosas moi importantes atrás. Non pode ser que durante a pandemia vos estivera desfainando, a xente no rural estivera traballando para garantizar que algo tan importante como o día a día da xente que non podía salir da casa, non podemos salir durante moito tempo, estivera, pois eso, asegurado. Había que comer cos recursos que había aquí e despois dese traballo pois non pode ser que agora se esqueza cando se fala de alimentos básicos algo tan básico como a carne e o peixe. Nesta liña, a Xunta seguirá a incrementar os orzamentos para impulsar o sector pesqueiro, ascendendo no presente exercicio a 212 millóns de euros.